O peor da gripe xa se dá por superado. O Servizo de Vixilancia Epidemiolóxica da Dirección Xeral de Saúde Pública considera que xa se acadou o pico de contaxios. Actualmente a onda mantense en intensidade media. Iso si, dende a Consellería de Sanidade aseguran que a tendencia é decrecente. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta e outras informacións deste 26 de decembro. Antes titulares. Localizan morto na súa vivenda un veciño de Mourente, en Pontevedra. O cadáver estaba calcinado e os primeiros indicios apuntan á electrocución pola explosión dun microondas como a causa. Dúcias de pobrenses volveron manifestarse ás portas do Centro de Saúde exixindo a apertura do PAC pola tarde. Actualmente teñen que desplazarse ata Ribeira en caso de urxencia. Lousame pon en marcha o primeiro plan de fomento da natalidade. Ademais de axudas económicas ás familias, o Concello incrementará os servizos de conciliación. Hoxe abriu o público o Nadal en Peña, en Cambados. A ludoteca cambadesa estará operativa ata o 3 de xaneiro, con actividades hinchables e obradoiros para cativada. Ribadumia despide e recibe o ano con deporte. Os días 27 e 28 de decembro e 3 de xaneiro, o Pabillón da Senra acollerá o Campeonato Arousa Fútbol 7 Indoor. Estamos nas novas do día, comezamos. Na parroquia pontevedresa de Mourente foi localizado esta mañá o corpo sen vida dun home de 57 anos no interior da súa vivenda na zona da Condesa. O home vivía só e foi un familiar quen deu a voz de alarma ao detectar que unha ventá da casa estaba queimada. Segundo sinalaron fontes do Concello de Pontevedra, o cadáver apareceu calcinado. Os primeiros indicios apuntan que se debeu unha morte accidental por unha electrocución, en concreto pola explosión dun microondas que se tería producido na tarde do día de Nadal. Foi cando varios veciños viron saír da casa unha onda de luz a que non deron importancia no momento. Ata o lugar desprazáronse efectivos de urxencias sanitarias do 061, axentes da Policía Local e da Policía Nacional, pero só puideron certificar o falecemento do veciño. Agora é a Policía Nacional quen está a investigar o sucedido. Un accidente de tráfico acontecido a pasada noite boa en Rianxo saldouse cunha vítima mortal. Pasadas as 9:30 da noite, un turismo saíuse da vía no lugar das Cortes, colidindo contra un poste de formigón e un muro de pedra. O condutor e único ocupante faleceu no acto e o seu corpo tivo que ser excarcerado polos bombeiros do Parque de Boiro. O falecido Francisco Rubio era moi coñecido en Rianxo, tanto pola súa traxectoria política como concelleiro do PP durante o anterior mandato, así como polo seu traballo como axente forestal do Servizo de Prevención de Incendios da Xunta, do que acababa de xubilarse. Tiña 65 anos. A onda epidémica da gripe mantense en intensidade media, segundo informa a Consellería de Sanidade. Iso si, o informe de actividade das infeccións respiratorias agudas da semana do 15 ao 21 de decembro sinala que a tendencia é decrecente. De feito, o Servizo de Vixilancia Epidemiolóxica da Dirección Xeral de Saúde Pública considera que xa se acadou o pico da gripe. Así, respecto da semana anterior, rexístrase un descenso na taxa de consultas por gripe en atención primaria dun 5%. O grupo coa maior taxa de consultas continúa a ser o de 0 a 4 anos, seguido do de 5 a 19. No que atinxe as áreas sanitarias, a taxa de consultas foi inferior en todas elas respecto da semana anterior. En canto aos ingresos hospitalarios, na última semana ingresaron 339 persoas con gripe confirmada, un 12,6% menos. O descenso observouse en todos os grupos de idade, sendo moi significativo no de 0 a 4
anos. O grupo de 80 e máis anos representa a taxa de ingresos máis elevada, con 63,6 por cada 100.000 habitantes. Así as cousas, aquí tamén se rexistrou unha diminución dun 50%. A pesares desta mellora nos datos, dende a Consellería de Sanidade manteñen a recomendación de usar máscara, aínda que non se teñan síntomas cando se acuda a centros de saúde, os puntos de atención continuada e as urxencias hospitalarias. Aínda que menos concorrida que en anteriores ocasións, a concentración pola sanidade pública volveu reunir este mediodía a dúcias de pobrenses diante do seu centro de saúde. Demandan un punto de atención continuada de tarde e a redución das listas de agarda para as segundas consultas con especialistas. Desafiando o intenso frío e o parón navideño, dúcias de persoas volveron concentrarse este mediodía ás portas do Centro de Saúde da Pobra para demandar unha atención primaria de calidade. Exixen a recuperación da quenda de tarde do PAC, posto que na actualidade teñen que desplazarse a outros concellos como Ribeira no caso de precisar atención médica urxente nese horario. Ademais da precariedade na primaria, denuncian o incremento das listas de agarda para especialistas no que se refire a segundas consultas. Sí que se necesita un servicio de PAC. Eso é unha das cousas máis importantes. Outra dos motivos polos que temos que loitar, e isto é moi importante, é polas segundas consultas. Porque, claro, dannos a primeira, e ese, como só entra na estadística, a primeira non entra a segunda, eles quedan todos tranquilos, pero nós non. Porque unha persona entra en hematoloxía que teña unha primeira consulta e non teña a segunda hasta ano e medio ou hasta un ano despois, vamos, ese ano unha de dous. Ou está de baixa, que tamén é unha pérdida, ou ben, non sei como pode estar. A ver, ten que estar a base de tranquilizantes e iso non é xusto. Dende a plataforma fan un chamamento á veciñanza para sumarse á concentración convocada en Santiago para o 16 de xaneiro. Haberá autobuses gratis dende todos os concellos do Barbanza. O Concello de Lousame impulsa o seu primeiro plan de fomento da natalidade. As familias con fillos nados a partir do 1 de xaneiro percibirán unha axuda económica de 900 euros. Así mesmo, contarán con servizos de conciliación e de asesoramento adaptados a cada unidade familiar. Cunha media de apenas 15 nacementos por ano, o Concello de Lousame busca artellar medidas para reverter esta tendencia e favorecer o incremento de poboación no rural. Así, no marco do seu primeiro plan de fomento da natalidade, o Concello concederá unha axuda económica directa ás familias con nenos nacidos a partir do 1 de xaneiro de 2026. O programa Nacín en Lousame, un orgullo que se debe coidar, a primeira liña de actuación, digamos, a que máis vai a ser, máis partida orzamentaria nos vai a levar, vai ser que a partir de agora os nenos que nazan en Lousame a partir do 1 de xaneiro do ano 2026 van a ter unha axuda económica directa do Concello de 900 euros. Esos 900 euros van a ir condicionados a que teñen que estar empadronados os nenos e alo menos un dos pais durante 3 anos no Concello. Faise así polo tema de que hai familias divorciadas, separadas ou familias monoparentais. Por iso só se vai exixir que un dos pais este empadronado no Concello antes do nacemento do neno e o neno, cando naza, ten que estar empadronado tamén neste Concello e se lle irá entregando a esas familias 300 euros cada ano, así hasta completar os 3 anos e chegar á axuda directa de 900 euros. O apoio económico virá acompañado de outros servizos de acompañamento durante os primeiros meses de vida dos nenos, proporcionado por unha asesora de lactancia. O primeiro obradoiro que faríamos é o xeral de lactancia materna, porque aí xa dende o embarazo, que é moi importante xa ter moita información, xa poderían vir todas esas nais con bebés pequeniños ou xa non tanto, pero empezar sobre todo xa dende o embarazo. E máis adiante, bueno, como xa sabemos que a incorporación ao traballo pois tense que dar na algún punto, compaxinar esa lactancia que só das peito cunha mamá que ten que ir traballar, eso xa é outro mundo que dá moitísimo medo e sí que necesitamos moitas ferramentas. E faríamos pois outro obradoiro sobre o banco de leite para que sepan como xestionar pois ese novo camiño cos seus bebés.
Para favorecer a conciliación, o Concello aumentará tamén nun 33% a chega anual á AMPA do Cernadas de Castro e seguirá a apostar polos servizos que xa están en marcha, como o punto de atención á infancia ou o Lousame Concilia. O noso punto de atención á infancia é un lugar onde, a verdade é que todos os anos está moi solicitado e enchemos todas as plazas, teñen todo o tempo necesario para poder acudir ali, porque solo pecha no mes de agosto, co cal é un amplo tempo para que os pais estén tranquilos e poidan levar os seus bebés. E logo temos tamén o servicio Concilia, que o temos en tres períodos do ano. Temos o Concilia Entroido, o Concilia Nadal e o Concilia Semana Santa. Durante o verán, Lousame ofrece tamén a posibilidade de conciliar cos campamentos e o programa Leisure Activities. A Deputación de Pontevedra xa estuda a ampliación do polígono de Barro. A Administración Provincial pechou hoxe a adxudicación de 2 parcelas por valor de máis de 540.000 euros. Serán ocupadas pola empresa comercial Vehículos Industriais TAR SL, un referente no sector da automoción en Galicia. Con ela son xa 30 as compañías instaladas no polígono, ocupando o 90% da súa superficie total. Hoxe Luis López apuntou que tan só quedan 8 espazos libres. De aí que a intención do Goberno provincial sexa iniciar próximamente un procedemento de ampliación do polígono. López recordou que xa hai un espazo que estaba previsto inicialmente para a ampliación deste parque, que conta cunha superficie total de máis de 1.100.000 metros cadrados. Só quedan 8 espazos libres. Isto demostra que estamos a impulsar un polígono que xa é un dos grandes polos económicos da nosa provincia, en a que están empresas líderes da provincia en Galicia, como pode ser Freud ou Hijos de Rivera, entre outras moitas outras. En Pontevedra, a última campaña de vixilancia de alcohol e drogas ao volante deixa 21 denuncias, nun total de 254 probas. A Policía Local desenvolveu estes controis entre os días 15 e 21 de decembro. En concreto, realizáronse 240 tests de alcohol, resultando só 11 positivos, ou o que o mesmo 95% dos condutores ofreceu un resultado negativo. Doutra banda, nos referidos test de drogas foron realizadas 14 probas a 14 condutores, tramitándose un total de 7 denuncias. A cocaína foi a substancia máis repetida entre os positivos, ata 6. A campaña foi desenvolvida en colaboración e coordinación coa Dirección Xeral de Tráfico e realizouse en distintos puntos da contorna urbana de Pontevedra. Dende o Concello lembran a importancia deste tipo de controis e a tolerancia cero á hora de coller un vehículo baixo os efectos do alcohol e as drogas, apelando a responsabilidade da cidadanía. En Vilagarcía xa foron adxudicadas en 200.000 euros as obras do novo acceso á Vía Verde. A actuación terá un prazo de execución de 2 meses. Está previsto que a Xunta de Goberno ratifique o vindeiro luns a proposta da Mesa de Contratación, que escolleu a proposta de Construcciones Vale SL entre as 7 presentadas. Segundo explican, dende o Concello recolle unha rebaixa de 30.000 euros sobre o prezo de licitación, unha reducción de 3 a 2 meses ao prazo de execución e a extensión da garantía da obra de 1 a 5 anos. Despois de completados os trámites, dende Rabella calculan que as obras poderán estar en marcha no mes de febreiro para rematar ao redor da Semana Santa, en abril do 2026. As obras estarán financiadas a través dos fondos europeos Next Generation, no marco do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino. Con esta actuación buscase mellorar a accesibilidade á Vía Verde dende a Rúa Charco, facendo que a senda peonil gañe 271 metros que se sumarán aos 9,2 kilómetros iniciais. Tempo para a publicidade, voltamos de contado.
O Concello de Ribeira destinou preto de 4.000 euros á adquisición de alimentos non perecedoiros para reforzar os bancos de Cáritas e ICE Renovación. Trátase dunha axuda extraordinaria para estas entidades sociais para que poidan atender a gran demanda de familias en situación de vulnerabilidade que se ve incrementada durante estas datas. A alcaldesa de Ribeira indicou que esta chega súmase á aportación anual que fai o Concello tanto a estas como outras entidades que traballan desinteresadamente en favor dos máis desfavorecidos. A adega cambadesa Martín Codax está de noraboa. A cooperativa celebra os 40 anos dende a súa fundación, un aniversario que celebrou reunindo na súa sede de Vilariño a moitos dos seus 270 socios. A esta festa asistiu tamén o presidente da Xunta. Alfonso Rueda foi nomeado amigo de honra da cooperativa. O que moitos coñecen hoxe como modelo Martín Codax, recoñecido como caso de éxito no sector vitivinícola español, non xurdiu por casualidade. Xurdiu daquela convivencia, daquela aprendizaxe mutua entre a cooperativa e a administración galega. E iso merece ser recoñecido. Durante estas 4 décadas, a Xunta acompañou todos os nosos proxectos importantes: investimentos, innovación, internacionalización, formación, calidade e sustentabilidade. Sempre houbo vontade de traballar xuntos e iso explica en boa medida o lugar que ocupa hoxe o Albariño no mundo. Mándolle encargos que veñan no futuro, sexan do partido que sexan, que se fagan merecedores de que a institución da que somos, da que foron, da que son e da que serán máximos representantes siga facendo méritos para ter o recoñecemento dunha adega e dunha institución, porque tamén sodes unha institución tan importante como Martín Codax. Gracias por este recoñecemento, gracias por esta continuidade no recoñecemento, gracias por seguir sendo exixentes con nós, porque hai que decir que Martín Codax é unha bodega exixente coa Xunta de Galicia como ten que ser, porque nós ao final manexamos os recursos que veñen dos beneficios que, entre outras persoas, obtedes vos facendo viño. Por lo tanto, temos que intentar devolver eso e manexando con responsabilidade. Con este nomeamento a cooperativa cambadesa destaca a figura do presidente da Xunta polo seu apoio ao sector, a defensa do rural e a promoción do territorio. Tamén recibiron este recoñecemento os seus predecesores na presidencia da Xunta, como Alberto Núñez Feijóo, Emilio Pérez Touriño ou Manuel Fraga, agradecendo o respaldo institucional nestes anos. Outros persoeiros, como Cardeal Antonio María Rouco Varela, o presidente da Real Federación Española de Fútbol, Rafael Louzán, ou o presidente da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, Xosé Manuel Cores Touriz, tamén recibiron no seu momento este recoñecemento. Ademais de Alfonso Rueda, o acto asistiron a conselleira do Medio Rural, María José Gómez, o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López, varios concelleiros cambadeses e outros representantes políticos. 12 profesionais das adegas de Rías Baixas participaron na nova convocatoria do curso de inglés para adegas organizado polo Consello Regulador. Durante 3 xornadas, o alumnado achegouse o idioma, centrándose en diferentes departamentos: a atención ao cliente, relacións públicas, xerencia e comercial. 12 profesionais das adegas de Rías Baixas participaron na nova convocatoria do curso de inglés para adegas organizado polo Consello Regulador. La verdad, venimos haciendo año tras año porque realmente hay interés y demanda por parte de las bodegas. Andrew Black, profesor de idiomas especializado no sector do viño, foi o encargado un ano máis de impartir esta formación que conta cunha gran demanda entre os profesionais. Es muy importante para esta zona, esta región de Rías Baixas, porque los mercados principales son anglosajones, Inglaterra y Estados Unidos. Es para aprender el vocabulario muy específico y técnico, pero también para comunicar de manera comercial sobre los vinos de la región en general y de cada bodega de los participantes en el curso. Durante 3 xornadas achegou novas destrezas en lingua inglesa aos alumnos pertencentes a distintos departamentos de atención ao cliente, relacións públicas, xerencia e comercial. Empezamos con el
los temas del terroir, de la tierra y de las viñas, todo lo que hace diferente, único esta denominación de origen. Y luego el segundo día vamos a hacer más como describir la manera de elaborar el vino. Y terminamos el día como hoy con la cata. Dende o Consello Regulador apuntan que este curso é unha oportunidade para que o alumnado repase, practique e se poña ao día no uso do inglés. Por iso hai perfis moi variados entre os asistentes. Creemos que es una formación pues súper adaptada a lo que es las bodegas y después se completa también el último día con una cata práctica. Él trae diferentes vinos y se hacen catas comparativas y cada uno después de 2 días de formación pues va haciendo los tasting en inglés, explicando los vinos. Después cada bodega que participa trae su propio vino y se establecen estas comparativas. A demanda ven dada en gran medida polo importante mercado de exportación dos viños de Rías Baixas. Dentro de la denominación de origen Rías Baixas, de las 178, 107 exportan. Entonces, pues bueno, al final si exportas el idioma que se utiliza es el inglés. Entonces, bueno, pues es importante que tengan herramientas y una de ellas, pues lógicamente, es la lengua. Tamén o pulo do enoturismo fai que o dominio de idiomas sexa importante para o desenvolvemento das adegas, un servizo máis que ofrecer aos seus visitantes. Os pobrenses volverán a adiantarse o calendario coa festa pre-fin de ano que terá lugar ao mediodía. As badaladas correrán nesta terceira edición a cargo dunha polifacética veciña que será encargada de dar a benvida ao 2026 por adiantado. Por terceiro ano consecutivo, o Concello da Pobra aposta por adiantar as badaladas de fin de ano, ofrecendo así unha proposta de lecer máis familiar para aqueles que non saen pola noite. Ás 11:30 da mañá comezará o reparto de uvas e cotillón, e a mediodía terá lugar a despedida simbólica do ano a cargo de Mariló Ríos, unha polifacética pobrense. É unha festa moi, bueno, que xa non la está pedindo, a veciñanza xa nos está preguntando se este ano tamén se vai a facer. E claro que sí, porque tuvo moitísimo éxito, foi moi ben aceptada. Entón, pois vamos a facer un pouco como todos os anos. Temos ás 11:30 a entrega das uvas, que si decir que igual, como sempre, non hai uvas para todo o mundo, porque hai moitísima xente e é moi difícil prever e poder conseguir chegar a todos, o sea que se alguén ve que chega xusto, pois xa que as traia da casa mellor. E logo, pois este ano, como novedad, temos a unha veciña da Pobra, que vai a ser ela encargada de dar as campanadas e de amenizar ese ratiño un cuarto de hora antes de dar as campanadas, que é Mariló. Ela pertence a unha asociación de Pobra, está en teatro, está en baile, está en poesía, está en tantas cousas que creo que tamén é bonito que veña da man dela pois dar estas campanadas. A xornada contará con animación de rúa a cargo dos festicultores. Xa pola noite, os que aínda teñan ganas de festa poderán achegarse ata a carpa situada na Praza Alcalde Segundo Durán, que contará con disco móvil a partir da 1 da mañá. Pola noite, como sempre, temos tamén pois unha sesión DJ para a xente que non queira desplazarse a Boiro ou a Ribeira. Xa sei que na Pobra, bueno, estamos un pouco pola noite, non hai moitas opcións, entonces o Concello pois vai a seguir poñendo esa carpa e un DJ para a xente que queira pois recibir o ano saltando, bailando e divertíndose. Nos desde aquí animamos a todo o mundo, son 2 opcións que creo que son boas porque o do mediodía é como familiar, os nenos tamén o poden vivir dunha maneira diferente e logo xa por a noite a quen xa lle corresponda poder salir pola rúa, non, e fora. En Cambados, dende hoxe ata o vindeiro 3 de xaneiro, está en marcha unha das propostas máis populares da súa programación de Nadal, o Nadal en Peña. Nestas xornadas, o Salón José Peña acollerá todo tipo de actividades para a cativada, con xogos, hinchables e diferentes obradoiros. Hoxe a inauguración deste espazo coincidiu coa entrega de premios do concurso de postais do Nadal, outra cita imperdible da actividade que organiza o Concello Cambadés. O gañador este ano foi Álvaro Paz, do Colexio Antonio Magariños. Tamén foron premiadas Carmen Vázquez e Celia Pazos, do Santomé. Estamos aquí logo no Ecuador, non, destas festas do Nadal, e, bueno, esta fin de semana seguiremos con máis eventos. Temos tamén o concerto da Banda de Música de Castrelo no auditorio, temos tamén película infantil o sábado no auditorio,
e seguiremos con todas as actividades ata chegar a ese punto álxido como é a cabalgata dos Reis Magos o día 5 de xaneiro. O Arousa Fútbol 7 comeza o seu calendario de actividades pro 2026 en Ribadumia. Abrirá o novo ano o seu torneo indoor, que se desenvolverá os días 27 e 28 de decembro e 3 de xaneiro no pabillón da Senra. Participarán nestas citas un total de 30 equipos. Os primeiros en competir serán os prebenxamíns, con 16 equipos que estrearán a competición do día 27. Xa o 28 será a quenda dos benxamíns, categoría na que competirán 14 conxuntos. Finalmente, o día 3 de xaneiro participarán 8 equipos femininos da categoría Alevín. Formato novidoso, que ten xa certa tradición, pero que segue a chamar a atención dos equipos que buscan unha experiencia distinta, moi dedicada en canto a atención ao detalle da propia competición, por ser unha modalidade que non se suele disputar nun pabillón con erva sintética instalada especificamente para esta modalidade de fútbol 5. Para o Concello de Ribadumia pois é unha ilusión ao mesmo tempo de poder levar a cabo pois un evento, sobre todo porque o Concello de Ribadumia apostamos moito por o deporte e despois apostamos tamén moito polo turismo e queremos neste binomio de turismo-deporte e polo tanto este evento deportivo ven a formar parte do que pode ser a Arousa Fútbol 7, non? Pontevedra prepárase para acoller a 42ª edición da San Silvestre o vindeiro día 31 deste mes. A proba mantén un ano máis o seu carácter solidario, divertido e aberto. Dende a organización agardan acadar os 7.000 participantes. Ya es una fiesta deportiva, eso es obvio, y es una fiesta más social y diversión. Al final, disfraces, familias, que es lo bonito de esto, compañeros, amigos, y es la excusa un poquito de quedar el previo, el durante la San Silvestre y el post antes de la cena de fin de año. Bueno, circuito muy urbano, muy bonito, se pasa la mitad del recorrido es por la zona vieja, que aparte hay ese ambiente festivo que el que no corre anima, porque está por allí tomando algo con los amigos y compañeros, y cortito para todas las edades. Esperamos a todo el mundo en la fiesta, que es la fiesta del atletismo anual. Es la fiesta de Pontevedra, de las familias, de los padres, los hijos, los abuelos, no solo los que corren, sino también los que están animando, ¿no? Ese ambiente festivo que tenemos en la ciudad y que lo hace tan especial. Bueno, pues animar a todo mundo que se acerque a Montero Ríos, porque é unha gran festa, están todos os clubes, de todos os deportes, mezclados todos andando e correndo, sí. É unha alegría e é unha forma de empezar un ano 2026 que vai ser máis moi potente desde o punto de vista deportivo, sobre todo pola a gran final das series mundiais que repetimos e que vai ser a maior nunca feita, probablemente, bueno, desde logo en Pontevedra, pero probablemente eu creo que en todo o mundo, non? A proba terá saída e meta na avenida de Montero Ríos. Comezará ás 5 da tarde cun percorrido de 3.800 metros totalmente urbano. Como novidade técnica, Río Bo sinalou que se instalarán 2 tótems, un de saída e outro de meta, para xestionar o gran volume de corredores. Para participar é obrigatorio inscribirse aportando 1 kilo de alimentos, o que garante a obtención do dorsal e a cobertura do seguro da proba. As inscricións poden realizarse na tenda Miller e nos últimos días habilitarase un local cedido na rúa Castelao número 3. Pechamos o noso informativo de hoxe coa exposición Vestis, que se poderá visitar ata o 31 de xaneiro no Centro Cultural Lustres Rivas. A mostra, composta por 35 acuarelas da pintora ribeirense Pilar Ajeitos, explora o vínculo entre animais e humanos. Quedan con imaxes desta exposición, nos voltamos o luns con máis actualidade. Que pasen unha feliz fin de semana.